onte o presidente no seu discurso e hoxe aquí un efectivo anuncio destas propostas, porque son propostas que das de Legrama. Foi un discurso realista, onde fixe un balance obxectivo. Fronte á demanda formulada onte, que todos podemos escoitar polos grupos parlamentarios da oposición, o Goberno galego para incrementar o tramo galego do imposto sobre a renda, o Grupo Popular, seguindo a liña marcada tamén polo propio presidente da Xunta de Galicia, abogamos por baixar os impostos para fomentar o emprego e facilitar a posta en marcha de iniciativas empresariais por parte dos emprendedores. Queremos facer aquí un chamamento para deixar claro que a nosa postura é completamente distinta á proposta que no debate de onte fixeron tanto o Grupo Parlamentario Socialista como o Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Estamos estudiando as propostas de resolución dos outros dous grupos da oposición. Hoxe pola tarde imos a manter unha xuntanza tanto co Grupo Parlamentario Socialista como co Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, onde esperamos que este debate de hoxe pola tarde sexa útil e onde esperamos non só que se acepten a maioría das nosas propostas de resolución, senón que os grupos da oposición podamos chegar aos máximos acordos que podamos con eles, estudiar en profundidade as súas propostas e, dende logo, que este debate de hoxe pola tarde, esta segunda parte do debate, sexa productiva e se acade un resultado o mellor posible.